Continuamos neste Vigo Debate aquí en Televigo. Estamos falando dese conflito Xunta-Concello. Queda Olaya xa para rematar este tema e seguir avanzando. Mira, eu digo que para falar algo desto vou a contar unha anécdota, que non é unha anécdota precisamente, pero bueno, vou a contar como tal, de como é o noso alcalde, a donde chega, eu diría, a súa enfermidade. Cartel da Reconquista 2025, un cartel, por certo, moi bonito. E eu tiña ese cartel, o coñecía, porque ademais o fixera o fillo dunha amiga miña e tiña o cartel. E cando vexo a presentación da Reconquista que presenta o alcalde e vexo o cartel, digo, aquí pasa algo. E claro, vou a comprobar un cartel e outro, e que o cartel, que foi o que se pegou por aí, tiña como entidades que financiaban a Reconquista, etc. Unha empresa de cervexas, a Deputación, a Xunta de Galiza, máis grande Concello de Vigo, e non sei que outra cousa había máis. E no que aparecía nas fotos da presentación e na tele, cando se fixo e tal, era o cartel e o Concello de Vigo nada máis. Bueno, pois aí queda esa anécdota. Seguimos avanzando, porque a mes do alcalde hai que seguir tamén comentando cousas, porque falamos agora da exclusión de Vigo como sede do Mundial do 2030. Xa sabedes toda esa polémica que se armou a raíz do que destapou o diario El Mundo, unha suposta manipulación das puntuacións para deixar a Vigo fora e meter a candidatura de San Sebastián. E o luns, precisamente, vai haber unha reunión, van recibir a Real Federación Española de Fútbol, a representantes do Concello para explicarlle o tema das puntuacións da cidade. E tamén comentamos, vimos tamén últimamente, declaración de Rafael Louzán, falando un pouco de populismo de caballero, mentre o alcalde o tacha de mentiroso. Así que isto é unha polémica que parece que vai durar tempo, porque hasta 2030 quedan anos. Como ves, Xulio, todo o que está acontecendo? Ben, vamos a ver, eu creo que aquí non hai a menor dúbida, casi como o tema Mazón de Valencia, non? Creo que aí temos bastante unanimidade se este na oposición ou se este no goberno, non? Porque que aí hai unha cacicada é obvio, que aí hai un tema gravísimo por parte do señor Louzán é absolutamente evidente para todo o mundo. Ahora, el pretende xustificarse que non estaba na federación, era o vicepresidente, e curiosamente é o que recibe os informes da comisión, non me lembro do nome, da Tato, da María Tato, o que recibe os informes nos que salía Vigo, e ao día seguinte de que Louzán reciba esos informes, se cambia esa documentación, se cambia un dos puntos do baremo e desaparece Vigo. Eso está corroborado polos outros dous membros da comisión. Louzán non pode decir que non iba con el porque o único que falaba das sedes do Mundial da Federación era Louzán, era o único que públicamente xa adiantara que a documentación de Vigo era mala, que non tiña posibilidades, xa dixera o que dixera, non? Modo de actuación clarísimamente demostrado e evidente, casi tanto como de Mazón, casi tanto, non? Ben, resulta que se quere quitar da foto, que el non ten ningunha responsabilidade. Actuación da Xunta de Galicia e do Partido Popular tamén, defender ao seu expresidente da Diputación, que precisamente por deixar de selo é polo que posiblemente fixo o que fixo coa cidade de Vigo. Posiblemente por eso, porque non hai outra explicación, non é posible outra explicación. Pois é que a documentación de Vigo tiña dificultades, é que non se defendeu ben. O vicepresidente da Xunta de Galicia, pero como non vai a estar cabreado o Concello de Vigo, o Goberno de Vigo, coa Xunta de Galicia, se sempre que pode botar unha man o que está é a estorbar? Que colaborou a Xunta de Galicia e incluso diría agora, que está a facer para desfacer o entorto brutal de excluir a Vigo do Mundial?
Nada, nada. Seguir apoyándose en que a documentación era curiosa. A documentación o alcalde xa empezou a enseñala. Xa empezou a decir claramente como iba a ser a proposta para que tivéramos as localidades impostas pola FIFA. É evidente, é absolutamente evidente. É unha mostra máis de como a Xunta de Galicia, absolutamente preocupada partidistamente da súa escasa presencia no Concello de Vigo, o Partido Popular, pois está creando sempre dificultades para que Vigo non avance, para que Vigo non teña o recoñecemento que por sorte xa ten, non? Pero é evidente que iso ten que desfacerse, e por iso se vai. Decía o señor Louzán que había que negociar. Evidentemente, é o que queremos, é falar do asunto e poñer en riba da mesa que se nos diga por que se nos excluiu, se hai algo que facer para volver a entrar nesa lista, e a eso se está. E o Partido Popular, de palabra e a nivel de Vigo e demais, parece que bota unha man, pero bota unha man escondendo a pedra. Teresa. O Partido Popular de Vigo non bota unha man, bota todas as mans. O Partido Popular de Vigo sempre se posicionou a favor de que Vigo sea sede do Mundial, porque recordamos o que foi Vigo no 82 cando foi sede do Mundial. Bueno, eso é un retorno económico moi importante para a cidade. A marca Vigo aparece no mundo inteiro e nos apoiamos eso. Pero ademais é que os feitos o demostran, Xulio. Non só apoiamos eso, é que tamén pedimos transparencia nas comunicacións da Federación. E nos pedimos que todo eso se coñeza. Pedímoslo en marzo, con unha moción no pleno de Vigo. O Partido Socialista dixo non. Pedimos unha declaración institucional no mes de abril. O Partido Socialista dixo non. Os únicos partidos que realmente parece que apoian isto, e voute botar unha man, Olaya, son o Partido Popular e o BNG, porque Abel Caballero nunca demostrou que teña ningún interés en que Vigo sexa sede. Sigue na confrontación, e iso é o que lle importa. Ti mesmo, Xulio, nin recordabas o nome da persoa que nos excluiu, María Tato. Algúnha vez Abel Caballero falou de Rubianes, o auténtico protagonista desta decisión, ou de Rocha, que tamén foi presidente transitorio. Non, porque esos son os nosos golfos, verdad? Entón non só falamos de Louzán, porque seguimos na confrontación política. En ningún momento Abel Caballero negociou con Louzán na Federación para isto. A súa negociación, xa sabemos, Consello Superior de Deportes, foi algo infructuosa. Pero é que agora que está pedindo transparencia e coñecer os documentos, as calificacións, nin sequera vai a Madrid, como dixo onte a presidenta do Partido Popular, e que temos a Abel Caballero en todas as televisións en Madrid, e non pode sacar un ratiño desas comparecencias en televisión para ir á Federación e coñecelo e negocialo. Non, resulta que manda un subalterno a un concelleiro que nin sequera é o concelleiro de Deportes, e ademais o concelleiro que dixo aquelo de que ser sede do Mundial é un marrón para Vigo. Esa é a frase do señor que vai agora a negociar coa Real Federación de Fútbol. Olaya. Sí, eu retomo esta última frase de que o Mundial en Vigo sería un marrón para Vigo, non? Porque asumir os costes que necesita a remodelación de Balaídos para ter bueno, ahora se Partidos do Mundial. No, partidos do Mundial, no, o aforo suficiente para ter partidos do Mundial. Sí.
Pois efectivamente é un marrón para Vigo porque ten unha inversión que facerse moi importante. Neste momento está xa con a remodelación da grada de gol e tería que haber tamén algunha modificación no que é tribuna, que xa non sei por que non se fixo como debería facerse desde o meu punto de vista cando foi a remodelación, é dicir, deixar a grada en condicións, non? E non así pola mitad. Entonces, eu non sei se Abel Caballero quere ou non quere por ese marrón que representa, sempre que hai que facer unhas obras, pero o que sí é que me parece que está máis interesado no enfrontamento unha vez máis, que pensa que lle vai a dar máis rendemento este enfrontamento que ten con Louzán, porque ademais o centra en Louzán, non o centra na Federación. E tú decías antes que a Federación nomeaches uns cuantos e decías os golfos da Federación, ¿no? A Federación Española prácticamente está chea de golfos. Estuvo toda a vida chea de golfos, como eses, dese tipo, me refiero dese tipo. E sigue. Non sei por qué, se moven moitos cartos, non sei de que maneira e tal, pero como esas persoas que ti acabas de nomear, máis ou menos están cortadiñas todas as demais. Entón, eu creo que sí, que debería facer xestións ante a Federación, ante o Consello de Deportes, pero non perder de vista de que a FIFA ao final é a que decide. A FIFA ao final é a que decide. Eu creo que neste momento incluso nin Riazor está na lista. Que Riazor sí que parecía que estaba na lista. Sí, pero logo hai que pasar novos exames no futuro, Claro. Por iso digo que este tema pode durar anos. Desde logo, a FIFA vai a rechazar a confrontación. Esta confrontación modifica a opinión da FIFA. E vai-nos costar caro. Hai que negociar con espírito de resolver. Eso é o que falla nesta cuestión. Pois eu estou convencido que Vigo vai a entrar no Mundial. Absolutamente convencido. Absolutamente convencido. As cousas están tan claras. A verdade, a posición do bloque todavía non está totalmente clara. É normal, porque eu non sei se apoia ou non apoia, pero bueno, en todo caso, eu disculpo as palabras do concelleiro, que é o responsable de infraestructuras, das obras do campo, e que xoga un papel crucial precisamente neso, entera a infraestructura, como debe de estar para o Mundial, que é o seu papel, por eso vai el a negociar. O alcalde xa terá oportunidades e seguro que vai a falar hasta co presidente da FIFA con quen faga falta para lograr que Vigo entre, porque a Vigo lle interesa moitísimo estar no Mundial. E posiblemente... Que empece a falar coas administracións que el di que van a colaborar, porque nese informe van unha colaboración de dúas administracións coas que non falou. Porque o Concello de Vigo só aporta o 15%. Di que é solvente, que o pode asumir todo, pero no informe que é o que chega a Madrid pon un 15%, e unha aportación dun 50% da Xunta de Galicia, dun 35% da Diputación, institucións coas que non falou, administracións coas que non falou. É que hai que falar, Xulio. Pero o alcalde solo fala ante os micros. Ahora hai que resolver o problema. El sabe perfectamente que conquerindo a presencia do Mundial non se pode escapar ningunha administración de botar unha man, porque van a votar considerablemente maior a Coruña, como sempre, xa sería desfachatez total do tema do que estamos a falar, de que as outras administracións se excluíran de votar a unha man ao Concello de Vigo para que o Mundial pode ir adiante. Xa sería a medalla rotunda para a Xunta de Galicia. Sempre manifestaron disposición a colaborar, pero hai que falar, Sin dúbida. Non en contra do Concello de Vigo. E o vicepresidente o que fixo é decir, dar por boa a versión de Louzán de que era que a documentación non estaba en condicións. E lembremos que o primeiro razonamento de Louzán eran razóns orzamentarias. Absurdo, como todos sabemos. O segundo, que non había prazas
Pero como? Si a Coruña ten 0 plazas. 0. 0. De aparcamento falamos, non? Ten que facer absolutamente o campo novo, prácticamente. É que tan de tolos, é como de Mazón, repito, é tan claro o tema, e a mí o que me Xulio, asombra é que a Xunta comparación non perda me o seu sirve. prestixio Non me sirve. apoyando a un cacique absoluto. Bueno, deixámoslo aquí porque Que o perde. estamos en la recta final e quero tratar o último tema. A comparación é con Valencia, porque Mestalla está excluído tamén. Sí. E mira como están negociando, mira como están negociando en Valencia, e sin confrontación. E ao mellor son os que levan o gato á auga. Bueno, Válgame Dios. veremos que acontece. A ver, que quería tratar o tema do gran apagón, porque isto foi unha nova que nos afectou evidentemente a todos. Parece que vai tardarse meses en saber pois, cales foron as causas deste apagón masivo en toda a Península Ibérica, non nas illas, nin Canarias, nin Baleares, e se está tamén comentando se foi boa a xestión informativa do propio apagón, que tamén foi máis complicada o haber pois dificultade para acceso a internet e as liñas móviles. Olaya, como consideras que se, por certo que se está tratando tamén no Congreso este tema, como foi esa xestión informativa do apagón, que evidentemente non é un tema doado de tratar? Si resulta que estamos a dicer que as razóns que deron orixen ao apagón aínda tardaremos meses en coñecelas con exactitud, é dicir, fehacientemente, eu teño que decir que me parece que a información que se deu no día do apagón foi correcta, porque non había moita máis información que dar. E máis, eu cando intervén o presidente, doume conta que está informando de o que se lle está dicer, non? E que el non se estaba a creer moito o que lle estaban dicindo. Sobre todo cando dixo aquelo que exixía e iba a exixir que se fixera unha investigación a todas as entidades, tal, unha auditoría independiente, etcétera, etcétera. Eu creo que non estaba... Eu así como cando fala Tellado, me dou conta da mentira, porque ten así un reflexo na cara como dicindo, estou mentindo, pero veña, vamos para lá. Pois ese día tamén mirando a Sánchez, me daba conta que con un pouco de cabreo tiña algunhas dúbidas a respecto de que toda a información que tiña fora exactamente a información que era, non? E de feito, pois a día de hoxe ainda non se coñece debidamente a cuestión. Eu entendo que é complexo, é unha enxeñería que é tremendamente complexa. Eu espero que serva o que pasou para mellorar no que é a rede en xeral, con o acoplamento debido de as diferentes enerxías que están producindo, a fotovoltaica, como se chaman, os de aire, os moiños, Sí. etcétera, pero tamén que nos sirva a ciudadanía para saber que estas cousas poden pasar, que estamos demasiado dependentes da enerxía eléctrica, que todo é enerxía eléctrica, e que estas cousas poden pasar en calquer momento. Isto pasou aquí a respecto de todo Estado español o lunes este, pero pasou en moitos outros sitios do planeta. E durando días. De feito, eu, ese luns ás 12 da noite, cando non chegaba, dixen, bueno, eu creo que mañán vou estar sin luz. Xa daba por feito que iba a estar sin luz, e eu tiña os meus problemas domésticos por circunstancias que teño na casa, pero tamén me daba de conta a cantidad de personas que ese día tuveron que pasalos durísimos. Persoas enfermas que estaban sometidas a aparatos eléctricos, etcétera, non? E o que si quero sinalar é que ao final non hubo cousas que teñamos que decir que mal estamos esta sociedade para non saber respetar aos cidadáns entre nós, non? Porque falamos de que hubo moita solidaridade. E que é o que ten que haber solidaridade, que non temos que mirar a solidaridade con algo extraordinario cando sucede algo extraordinario, e que deberíamos entender que as persoas temos que ser solidarias sempre. E claro, como andamos tan metidas no noso mundo, que se o teléfono, miras as parellas nunha mesa e en vez de falar entre elas están cada un co seu teléfono, pois claro, un día que nos quedamos sin eso, resulta que a xente fala coa xente.
E claro, se hai que subir a alguén en silla de la reina polas escaleiras porque esa pobre persona non silla de rodas e non pode subir ao piso, pois a xente faino. E non temos por que dicir, que solidarios somos. Somos como temos que ser, solidarios. E non esperar a que veña un bombero a resolvelo todo, non? Porque nunha cousa como esa é imposible que haya bomberos para todo. Xulio. O primeiro que se me ocurre é decir que España é un gran país porque os seus cidadáns son unos cidadáns admirables. O comportamento que hubo durante ese apagón foi extraordinario. O país recuperouse en poucas horas e, sin embargo, se escoitamos, perdón, Teresa, se escoitamos a exposición neste país, da oposición, perdón, deste país, España é un absoluto desastre, non funciona nada. Eu lle escoitei decir hasta a presidenta da Comunidade de Madrid que é un desastre económico, o país que máis está crecendo de toda a OCDE, barbaridades que o único que fan é dar unha imaxe negativa do país, cando é todo o contrario. Eu síntome enormemente satisfeito de como se respondeu a ese apagón, a ese apagamento, como se respondeu por parte dos cidadáns e por parte do goberno. Sin a menor dúbida, o presidente estaba a media hora en rede eléctrica, seguindo o que estaba a pasar. Evidentemente non sabía as razóns, non podía informar con plenitude, porque a propia Unión Europea prevé para estos casos un tempo de 6 meses para que se poda aclarar o tema, para que se poda aclarar con profundidade. Sin embargo, para algúns xa está absolutamente claro. A culpa é das renovables, a culpa é do perro Sánchez que está a cerrar as nucleares, é absolutamente unha tolería. Porque o grave do asunto é que sirva este apagamento, que debe servir para aprender e sacar leccións, a tratar de cambiar o rumbo da política enerxética dun xeito falso e tremendamente erróneo. Porque por que potenciamos as renovables? Por que as potenciamos? Porque dá unha enerxía máis barata e porque temos vento, temos chuvia, temos sol, felizmente, e hai que potenciar esas enerxías. O que non temos é uranio, nin sabemos onde meter os residuos radioactivos. O que non temos é petróleo, para poñer os ciclos de petróleo a traballar enerxéticamente, que dan unha enerxía, ademais, moitísimo máis cara. E que está tratándose de desvirtuar e de cambiar algo que é gravísimo. Eu quero lembrar unha pequena cousa. Aquel día se lle notou un pequeno cabreo ao presidente coas empresas enerxéticas, pero non nos podemos esquecer de que prácticamente unha actividade monopolística que teñen que estar sometidos a regulamento, ese regulamento ten que ser moi forte, non pode ser que cando se está a defender dende a maioría no Parlamento, dende unha maioría que logo se quebrou, o imposto ás enerxéticas respondan dicindo que paramos inversións, que se nos mantedes ese imposto enerxético cando todos sabemos os enormes beneficios que teñen as enerxéticas, o que as enerxéticas responderon é que se mantedes o imposto, aquí non se vai invertir isto outro. É bastante en Cataluña para que Junts se votara para atrás. E que é absolutamente demencial o tratar de sacar conclusións máis negativas que positivas. 10 segundos, Unha cousa que quería decir antes cando falei do que lle notaba a Sánchez cando falaba. Precisamente por todo o que pasou, eu creo que unha reflexión para aquelas, digamos, grupos políticos e goberno que non están de acordo co que vou a decir agora, que o pensen e que reflexionen ben, de que un ben social tan importante como enerxía debe ser un ben que debe estar estatalizado, debe ser público, polo menos nunha grande maioría. E teríamos moitísimo menos problema do que seguramente tivemos ou que seguiremos a ter, non? Teresa, para rematar xa. Bueno, pois para rematar, preguntabas polo tratamento informativo do apagón.
evidentemente, a min non me gustou. Non me gustou porque vivíamos nun país que contábamos que era moi avanzado tecnolóxicamente e de repente retrocedemos un século e pasamos a ser o país do transistor novamente. Cando estábamos colgados do transistor, os que tiñan transistor, que uno non tiña, por exemplo, o presidente comparece para non dicir nada, para decir que van traballar con prudencia e con rigor, e que iso é o que lle exiximos os cidadáns, con prudencia e con rigor. Eu diría tamén, e con dilixencia, para que non agoten a nosa paciencia. Pero que o que dixo o presidente foi que non sabía as causas do sucedido, pero sí marcou culpables. Eso non se fai nunca. Se non sabes o que sucedeu, non marques culpables. Foi unha comparecencia tremendamente ideolóxica, como é todo este tema. Eu non me atrevo a pronunciarme porque non son técnica deste sector, pero sí, ao mellor, eles son os que teñen que opinar. E non tomar decisións ideolóxicas, porque había un informe de fai uns meses, que se reiterou semanas atrás, en que decía a Rede Eléctrica que había que reconducir os criterios para a protección pola entrada masiva das renovables, que decía que para mellorar a calidade había que realizar certas actuacións. Isto ocultouseno sempre. Por que? Porque a ministra que recibiu ese informe estaba moi ocupada coa súa candidatura en Europa. E, claro, ela non sufriu o apagón, ela estaba en Europa neste momento. O apagón o sufrimos os que quedamos aquí. E, a min, a verdade, decías ti meses, sí, onte compareceu a actual ministra e dixo que, bueno, que os informes íbanse demorar a lo menos 6 meses, non? Para que sean rigurosos. Sí, pero é certo que en 6 meses, con sorte, non se producirá outro apagón e o temos un pouquiño esquecido. Pero neste momento os cidadáns agotaron os generadores nas tiendas. Neste momento hai unha incerteza a que hai que darlle solución. Confrontando con isto, estou totalmente de acordo con vos. Que foi exemplar? A actuación dos españois. Decía Xulio, temos un gran país, efectivamente, temos un gran país en mans de un goberno que non nos merece. As emerxencias funcionaron de maravilla. Os servicios sanitarios, xa o dixen, de 10,5, sin incidencias sanitarias. Política social. Quero facer un recoñecemento aquí ao persoal das residencias de maiores, con unha incerteza do que iba a suceder con uns pacientes electroconectados, como ben decía Olalla, en moitas ocasións, e que deron a talla. Todo se resolveu favorablemente. Non pillases, non conflitos coa cidadanía. A verdade é que demos, como cidadanía, un exemplo de o que é un país. Así o deixamos. Teresa, Xulio, Olalla, un placer como sempre. E ata a próxima. Grazas aos tres. Ata a próxima. E a vindeira semana, máis Vigo a Debate aquí en Televigo. Marci, é que se recupere o noso colega. Sí, Orío, seguro que está de volta con nós. Orío, se nos escoitas, ponte ben. Adeus.